Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Pablo Cid é un dos membros do grupo cultural Nós, a xente do redor, máis multidisciplinar. Pois é dises que sempre está, sexa o que sexa para o que se lle requira. Ben sexa para difundir as labores do grupo como para axudar nas preparacións dos actos culturais. Pero non só iso, é que Pablo escribe como os mestres da literatura e nolo demostra en cada número da nosa revista, na que exprésase brillantemente, así como no seu último libro, Unha batalla ganada. Hoxe Pablo regálanos no número 20 da nosa revista un poema titulado Renazo nas túas mans, donde nos fai partícipes da súa sensibilidade poética e que eu tentarei poñer voz. Renazo nas túas mans. Entre sombras caladas, cando o vento me levaba lonxe, vin nos teus ollos un recuncho de alborada e souben que o amor non fere, que o amor cura. As túas mans, raíces na treboada, sostíñanme cando a terra cedía, e na túa voz aprendín que a alma mesmo rota pode volver a cantar. Non es dono nin carcereiro, senón faro que non pide porto, senón luz que acompaña na marea incerta do destino. Hoxe, o meu peito antes deserto é un campo de lirios novos, cada pétalo unha palabra túa, cada recendo un murmurio que me dixo vive de novo. Porque amarte non é perderme, senón atoparme no reflexo máis limpo do meu propio corazón. E como ao río que ao mar retorna tras bicar cen ribeiras, eu volvo a min, atravesando días de frío e noites de pranto, para atoparme intacta e distinta no teu abrazo que me lembra e que tenrura tamén é forza. Baixo a choiva que molla a aldea, lembro os camiños de pedra, as hortas onde ría a miña infancia, e sei cada bágoa era semente dunha árbore nova. Hoxe florece alta e serena, e as súas follas, murmurando, están o teu nome, coma se fosa o meu. Meu ben, ti que recolliche os anacos da miña alma desfeita, ti que soubeches que a ferida non é remate senón suco onde nace a esperanza, mira, xa camiño erguida, xa canto de novo, e aínda que o mundo brame, aínda que a noite caia sobre os campos, levo ao peito unha lúa que non se apaga, a certeza de que fun ferida, si, mais fun tamén salvada pola limpa verdade do teu corazón sincero. Grazas, Pablo.